A Xunta de Galicia vén de presentar a campaña Protexamos o que nos protexe, unha iniciativa con que se busca poñer en valor o sistema sanitario público e promover o uso responsable dos seus servizos. Baixo o lema Protexamos o que nos protexe, a Xunta de Galicia lanza unha nova campaña de uso responsable de servizos sanitarios, unha iniciativa coa que o goberno galego fai un chamamento á responsabilidade colectiva para preservar e ensalzar o sistema sanitario público galego. Baixo o lema Protexamos o que nos protexe, queremos poñer en valor o gran sistema sanitario público do que dispoñemos para que cada un de nós, tanto profesionais como pacientes, coas nosas acciones e coas nosas actitudes, contribuamos a engradecelo cada día. Con esta campaña que iniciaremos mañá, nos medios de comunicación e nas redes sociais queremos promover un uso responsable que nos permita gañar en eficacia e eficiencia e co que poidamos contribuir ao mellor funcionamento do sistema sanitario. Falamos dun recurso esencial e compartido, cusa capacidade de resposta depende en boa medida da colaboración de todos os que utilizamos. A campaña, dirixida tanto á poboación xeral como aos profesionais sanitarios, busca promover hábitos que melloren o funcionamento do sistema sanitario e gañar así eficacia e eficiencia. Que está dirixida tanto á poboación xeral como ao conxunto dos profesionais sanitarios. Con esta campaña buscamos promover hábitos que favorezcan o mellor funcionamento do sistema sanitario, como acudir ás citas programadas ou cancelalas con antelación cando nos sexa posible asistir. Estamos a falar de pequenas accións individuais que poden xerar un impacto moi positivo no conxunto do sistema. Durante a presentación, o conselleiro de Sanidade destacou o impacto negativo que xera a falta de asistencia dos pacientes ás citas médicas. No ano 2025, os servizos de atención primaria de Galicia rexistraron un total de 864.000 consultas en asistencia, mentres que nos centros hospitalarios se contabilizaron 248.000 ausencias. No seu conxunto, súmanse así 1,1 millóns de consultas afectadas polo absentismo dos usuarios. No ano pasado, no ano 2025, o Servizo Galego de Saúde registrou máis de 864 consultas, nas que os pacientes non acuderon á súa cita co médico no centro de saúde un 3,2%. Na atención hospitalaria, case 248.000 persoas non asisteron á súa consulta no ano 2025, o 5,69%. Estamos falando de que 1,1 millóns de consultas entre as de atención primaria e consultas con especialistas en atención hospitalaria se perderon o ano pasado por non acudir a elas e non ser anuladas previamente. Dende a Xunta de Galicia subliñan a importancia do compromiso da cidadanía para evitar estas situacións, apelando a que as accións individuais poden xerar un impacto positivo no conxunto do sistema.